Este próximo domingo, coa disputa do Trail de San Alberto, en Ribeira arrancará unha nova edición do Arousa Revolution Trail Series. A cita organizada pola Asociación Arousa Natureza e Ocio, en colaboración coa Mancomunidade de Municipios Arousa Norte, segue este ano un esquema moi similar ao do pasado ano, con 4 circuitos trail, un por cada concello da comarca, e unha última proba, a xeito de desafío. A día de hoxe, o número de inscritos está próximo aos 100 participantes. A próxima cita terá lugar en San Isidro na Pobra, o día 18 de febreiro. Seguirálle Bealo en Boiro o día 11 de marzo e pechará o campeonato a proba de Rianxo no Castro Barbudo o día 8 de abril. Aínda así, o circuito Arousa Norte non rematará aí. Faltará o último desafío, o Ultra Trail do Barbanza, que chega xa a súa sexta edición, con 3 distancias, cada unha máis dura, de 20, 35 e 60 km respectivamente. A data para esta proba final está fixada para o 29 de abril. As inscricións para a primeira das probas, así como tamén para todo o circuito, aínda está aberta, podéndose realizar ata o xoves día 25. Para máis información, os interesados poden consultar tamén a páxina web www.trailseries.run.